Falamos de deportes. As mozas do Club de Remo Náutico Ribeira foron recibidas na súa terra con honores, tras quedar terceiras na bandeira da concha feminina e ser as actuais campioas galegas. O Concello de Ribeira ofreceu onte unha recepción ás remeiras do Club Náutico Ribeira tras os éxitos logrados esta temporada. As mozas acudiron á Praza do Concello, onde o seu esforzo foi aplaudido por numerosos veciños e veciñas, e non é para menos, xa que a traiñeira ribeirense, ademais de coroarse como campioa galega, logrou o meritorio terceiro posto na bandeira feminina da concha. O alcalde de Ribeira agradeceu o esforzo das remeiras, destacando a intención do Concello de aumentar as achegas a esta entidade, que nestes momentos ten unha situación económica complicada, tendo que apearse da Liga Euskotren por non poder correr cos gastos que supón e pedindo un préstamo para acudir á bandeira da concha. É verdade que eu sei das dificultades que o club ten e ojalá todo sea tan fácil de solucionar como poñer unha pancarta ao dereito, porque realmente creo que o podemos facer. Eu creo que a corporación, todos e cada un dos grupos son conscientes do valor que o deporte ten. Vamos a intentar, igual que o ano subimos o 50% as subvencións, este ano volver a darlle outro bom mordisco. Posiblemente nos próximos días o club poda haber pois recompensado os seus esforzos, porque é unha das subvencións máximas que o Concello otorga. Tamén fixemos o esforzo pois de que eses remos que ao final axudan tamén e non quizá os pesados que antes tiñan, pois que puderan servir de base a ese gran traballo que está facendo. Pero nos quedan moitas cousas, de verdad, na que todos nos temos que involucrar. Ruiz Rivas deu conta tamén da intención do Executivo en solicitar con cargo á Deputación a construción dunhas instalacións para este club que agora mesmo ocupa dependencias da Confraría de Aguiño. Na que a Diputación saque o seu plan de obras e servicios, vamos a propoñer que tamén en ese lugar que tantos acolleron e que ademais se portaron como se están portando a través da cofradía, pois que Aguiño teña ese lugar de entrenamiento no que cumplamos cas expectativas que ten o club. Ese compromiso quería hacer firme hoxe aquí, porque creo que é un compromiso que ao final toda a corporación é consciente de que temos que acometer. Por iso Dende o Club Náutico Ribeira agradeceron o apoio do povo e do Concello. Quería agradecer a todos os que estades aquí hoxe e que disculpedes ao resto do equipo, xa que por motivos laborables que moitas das remeras das que faltan entran agora a traballar despois de virmos de camiño que chegamos fai escasos 20 minutos, teñen que marchar para traballar en turnos de noite, en turnos cedo de mañán pola mañán, e desde o club pois pedimos desculpas por non poder estar aquí e agradecervos sobre todo a xente, ao Concello, e sobre todo aquí ao futuro que temos agarrando das bandeiras, que fagan isto posible, non? Que as tomen un pouquiño de exemplo e que se vexan dentro duns anos reflejados en elas, que a día de hoxe, pois, por dicirlo de alguna maneira, é o buque insignia do club, non? É o buque que está representando o club. Bueno, pois nada, agradecervos a todos eso, que esteades aquí hoxe, que para nós é moi importante este apoio de todo o mundo, porque vemos xente do club, é xente que non está para nada relacionada co club, e iso tamén nos dá moitas forzas para seguir adiante, e bueno, as rapazas que son increíbles, eso sí, para elas. Bueno, volver a recalcar eso, moitas gracias a todos por este reconocimento, porque, bueno, fainos sentir un poquinho máis especiales, porque dentro do remo, isto é moi complicado. Gracias a vos, que estades aquí todos, e iso, podemos sentir un poquinho máis orgullosos do que conseguimos para a nosa cidade. Moitas gracias.